Gracias, presidenta. Debería comenzar parabenizándome porque supoño que o Grupo Popular votará a favor da emenda de totalidade do Bloque Nacionalista Galego porque non rebatiu ningún dos argumentos, co cal estarán conformes coas 16 motivos que dimos para que esta lei sexa devolta ao Goberno. En todo caso, xa que o señor Arias falou de que estaba aquí o fundamental, non, é que justamente o contrario, falta o fundamental nesta lei. Esta lei, realmente, por moito que vostedes digan agora que tomaron nota da globalización, que tomarían nota do peor da globalización, dende logo que facer, pobrecer as persoas que máis o necesitan. Pero se analizamos cal é a política de Estados Unidos ou de Alemania a respecto dos fondos para investigación e innovación, todo o contrario. Desde que empezou a crise, Alemania aumentou os recursos públicos de financiamento, investigación e innovación. Tamén o fixo Estados Unidos e tamén o fixo, curiosamente, Euskadi e Cataluña. Se vemos canto era o que aplicaban no ano 2008 Euskadi a innovación, nos atopamos que 1,96% do PIB e agora está no 2,03%, é dicir, aumentou. O mesmo fixo Cataluña, pero que fixo Galiza? Disminuiu. Recortou justamente en investigación e en innovación. E a súa argumentación, señor Arias, nos dá razón, porque vostede recoñeceu aquí mesmo, dende esta tribuna, que durante o bipartito había máis fondos dos que existen agora. Existían programas reais no INCITE para os investigadores, para as investigadoras, para os centros tecnolóxicos. Existía unha estrategia de país. E o que fixo o señor Feijóo simplemente foi recortar, crear unha axencia de innovación que non é nada, que é nada máis que a dirección xeral que existía, transformada no nome da axencia. E agora transformamos o Consello en Consello Asesor de Investigación e creamos o Observatorio de Investigación. Constantemente facemos que facemos para ver se saímos nos xornais, pero que con iso non se fai país e con iso menos se fai investigación e innovación. Esta lei en sí mesma, o que pode aspirar, xa o dicen antes, é a estar nun caixón, porque non vai a ter ningunha incidencia na investigación e na innovación en Galiza. É unha oportunidade perdida. Esta lei non ten visión de innovación e de investigación, non ten o mínimo rigor. Non sei se deixarlle ao señor conselleiro ou vostede, Pedro Arias, os manuais a respecto dos términos básicos que debería definir esta lei. Non ten visión ningunha de país, porque vostedes non a teñen. Non ten perfilados cales van a ser os sectores estratégicos a desenvolver. Non ten visión de país cando non fala dos nosos investigadores e investigadoras. Para nós hai unha emenda parcial presentada por parte deste grupo parlamentar que é fulcral, que é a creación dun corpo de investigadores e investigadoras. Aí se verá o compromiso real ou non do Partido Popular coa innovación e coa investigación en Galiza, tal como ocorreu en Euskadi, tal como ocorreu en Cataluña, porque Euskadi, efectivamente, nos anos 80 tivo visión de país, soubo reconvertir toda a súa industria en industria do coñecemento, pero vostedes non queren facelo nin agora, nin no 2013. Desde logo que esta lei non ten visión elemental sobre a necesidade de apoiar as empresas para investigación. Vostedes solamente centran na innovación, pero necesitamos que se faga investigación en Galiza, senón a investigación se fará fora e, como moito, algunhas empresas captarán esa investigación para facer innovación, pero non crearemos realmente ese sistema de I más D máis I. Xa non vou dicir que non existe a visión de xénero, porque, claro, no debate desta lei eu creo que eso parece unha excentricidade, pero realmente debería ser un obxectivo prioritario se efectivamente queremos ser vanguarda na ciencia, na tecnoloxía e na investigación. E, desde logo, que lo que podemos ver é que non hai ningún compromiso por parte do Goberno no investimento. Ningún. Vostede nos fala aquí que se desenvolverá despois nun plan, novamente, dun plan onde casi un 30% da lei fala justamente dese plan, do plan de investigación. É dicir, vostedes fan unha lei para desenvolver os obxectivos dese plan, pero despois realmente a lei se desenvolve no plan. O que necesitábamos era un compromiso claro coa investigación e innovación, saber por onde temos que ir, que estrategias temos de país. Realmente, eu traía unha cita para rematar esta intervención dunha lei que para nós é unha
unha mágoa que sea unha oportunidade perdida. Unha vez máis, un erro máis que pagaremos, que pagarán xeracións futuras, que pagarán os investigadores e investigadoras que hoxe nos están atendendo dende a tribuna, pero que o que é peor, que pagaremos todos os galegos e as galegas porque perderemos o tren da investigación e a innovación. Decía Galeano que somos o que facemos, mas sobre todo somos o que facemos para cambiar o que somos. E ese é o erro que vostedes cometen. Non apostan pola innovación, todo o contrario. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas.